benvidos. Para facer máis amena esta cuarentena vamos con uns exercicios de yoga moi sencillos que podemos facer todos. De feito, nas miñas clases sempre empezamos con estes exercicios e bueno, vamos a empezar. Desde a posición de tumbado boca arriba con rodillas flexionadas vamos a empezar respirando normal, cas mans no abdomen. Collemos aire pola nariz, notamos como o abdomen sube e tamén soltamos aire pola nariz. Temos que sentir a respiración, collemos aire, o abdomen sale un pouquiño hacia fora. Cando solto aire, podo apretar un pouquiño e solto aire. Facémolo así un par de veces. Podémoslo estender ao tempo que queiramos, nos con 4 ou 5 veces para entrar en materia, xa nos vale ben. O seguinte ejercicio que vamos a facer tamén é moi fácil de combinar o movimiento ca respiración, que é dos brazos. Os brazos estirados, pegados ao chan. Cada vez que vai a coller aire, os brazos van ir hacia atrás, estirados ben, sin doblar os codos, hasta que toque atrás. E cando solte aire, von vindo hacia adiante, lento, acompañando a respiración. Vámoslo facer un par de veces máis. Collemos aire, vamos hacia atrás, os pés teñen que estar ben colocadiños, as rodillas un pouco separadas, collendo aire, soltando. Facémolo aí un par de veces. Collo aire pola nariz, subo, aguanto un pouquiño, deixo que a espalda estire, veño hacia adiante soltando aire, lento, unha vez máis, aí, respirando pola nariz, soltando, a espalda ben postiña, e todo o corpo no seu sitio. Só estou movendo os ombros, adiante e atrás, coordinando ben a respiración co movimiento. Ahora, con un brazo solo, pois podo facer o mismo. Aí estiro un pouquiño e cando cambie, o outro vai subindo ao mesmo tempo que un baixa. Este podémoslo facer un pouquiño máis dinámico, arriba e baixo, para facer tamén un pouco de calentamiento. O resto do corpo, como vedes, está igual. Solo estou movendo os ombros. Podemos ir máis rápido, un poquinho máis rápido, ou máis lento, controlando a respiración, esperando que o brazo estire un poquinho máis. Cando cambio mismo, aguanto que estire o brazo un poquinho máis e abaixo. En posición de puente descansamos un pouquiño, entre ejercicio e ejercicio sempre estiramos, así que vamos a agarrar rodillas. Empujo fuerte hacia min, cada vez que solto aire fago forza e cada vez que solte afloxo un pouquiño as pernas. Tamén facémolo varias veces, cada un o que poda facer, 6, 5 veces, 2, 3, pero é para que sepades como vai o ejercicio. No seguinte ejercicio, que xa acompañamos con este, suben as rodillas xuntas e baixan separadas en círculo. Aí xa vamos caíndo as caderas, vamos abrindo, vamos quentando toda esa zona para seguir xa despois cos exercicios. Facémolo tamén 3-4 veces, as que queiramos, as que necesite o corpo, vale? Se estamos así un cachiño, pois estamos. Porque nós o fajamos pouco, non ten por que ver. Estamos facendo ejercicio para que se poda facer as veces que queiramos, vale? Agora vamos a pulsar os pés outra vez en posición inicial, os brazos pegados, e xa vamos a ir a unha postura de forza que se chama puente. Estiro os brazos pegados, os pés ben separados, a altura das caderas, e o ejercicio como vai? A medida que collo aire, vai subindo a cadera. Aguanto aí un cachiño, convirto este ejercicio un ejercicio de forza aguantando. Cando solto aire, a modiño hacia baixo. Como se realiza? Cando subo, empezo nas lumbares, pouquinho a pouco vou subindo hasta que chego aos ombros e a baixar o mismo, vértebra a vértebra, colocando pouquinho a pouco hasta que chegue a posición inicial. Vámoslo facer un par de veces máis.
convertímoslo en un ejercicio de forza aguanto arriba. Un ejercicio de movimiento e coordinación, subo e baixo. Importante aquí, coordinar ben a respiración, collendo aire ao subir e soltando ao baixar. Un par de vesiñas máis e volvemos a estirar. Volvemos a agarrar rodillas, aguanto aí un pouquiño, estiro hacia min, cambio, estiro, e vou facer uns pequenos círculos, cas pernas arriba, con rodillas arriba, rodillas xuntas e fago círculos lados. Aí calmo un pouquiño as lumbares. Primeiro hacia un lado e despois hacia outro. Posiblemente aquí vayamos un pouquiño máis rápido, pero sempre se fai lentiño, vale? Seguimos estirando o ingle e cadera, agarramos só unha rodilla, apreto fuerte, se vos fijades a outra perna vai quedar en aire, cos dedos hacia nós. Facemos forza na perna, nas dúas, e vou cambiando, vou levar un ritmo máis ou menos lixeiriño, tiro fuerte hacia min,